Os 111.000 euros destinados a Boiro no marco do Post Social da Deputación da Coruña permitirán incrementar o gasto extraordinario e a tramitación urxente de prestacións sociais para persoas vulnerables. O Executivo propón destinar unha partida de 20.000 euros ao reforzo do persoal técnico de servizos sociais e outro tanto ao programa de respiro familiar. A partida de respiro familiar a que destinamos 18.152 euros é a partida que o ano pasado máis solicitudes tuvemos ao respecto, no? Permitir ás familias con persoas dependentes ao seu cargo, persoas con diversidade funcional ou discapacidade, permitirlles a familias ter un respiro familiar semanalmente ou mensualmente para poder permitirlles facer tamén ás familias, aos cuidadores e cuidadoras, o seu ocio, o seu traballo e as súas tarefas cotiás, no? Incrementarase en 6.000 euros a partida de emerxencia social e destinaránse preto de 11.000 a adquisición de camas articuladas e equipamento asistencial que se cederán para o seu uso a familias que as precisen. 10.000 euros para a adquisición de novas axudas técnicas. O ano pasado adquirimos 5 novas grúas que están en diferentes fogares. Chegamos a un total de 37 axudas técnicas. Cando falo de axudas técnicas refírome a camas articuladas, colchóns antiescaras, grúas, todo equipamento que axuda ás familias a cuidar das persoas dependentes, e en este caso pretendemos adquirir con eses 10.000 euros novas camas articuladas. As camas articuladas son caras, teñen un coste elevado e a día de hoxe é o que máis solicitan os veciños e as familias. O resto do Post Social destinarase a contribuir aos gastos enerxéticos de familias vulnerables e ao desenvolvemento dos programas de servizos sociais.